un novo vídeo, son Mario e hoxe imos dar unha volta por Santa Comba. Imos ir desde o Hotel Salles hasta a plaza e despois xa iremos decidindo que por onde imos ir. En concreto imos dar unha volta por Santa Comba. Estamos chegando á plaza, sí, e, pois, imos dar unha volta e tal. Esta é a plaza onde se fan moitas festas, conciertos e tal. Estamos na plaza onde aí hai un supermercado, despois imos ir pa a rotonda onde está a Santa. E tamén hai bancos, coches aparcando aí porque é unha zona de estacionamiento e varias tiendas que están cerradas porque é domingo. Isto é un reloj e tamén unha fuente. Non está funcionando agora porque non hai casi nadie circulando polas calles. Está encendida porque o luns hai tiendas aquí para comprar, o sea, feira. E isto xa está encendido. Aquí temos unha rotonda con fuente e aí atrás está o Parque das Crianzas. Este é o Parque das Crianzas donde nos divertimos todos e pois hai tobogáns e cousas para escalar e moitas cousas máis, columpios e eso que vedes aí que é rosa e amarillo é a amistad. Vos vamos enseñar en resumen o parque. Hai 3 tobogáns, primeiro me tiro neste, despois nese e despois nese. E despois aí hai columpios, unha cousa para escalar, mini bancos aí para sentarse. Este é o segundo tobogán. Este é o último tobogán, o máis largo. Voume tirar e xa veredes como é. Va tardar 5 segundos por aí. Estes son os columpios. Aí hai un para nenos pequenos, este xa é para maiores. Aí están os tobogáns que ten un xogo de 3 enralles, como lle digades no vosso país. E agora vou a subir nesto, que ten polos dous lados, e tamén se queres aquí podes ir subindo. Tamén ten as cousas estas de escalar multicolor e isto parece unha roca. Este é o parque tal, moi divertido. E agora
agora imos camiñando hasta a Santa de Santa Comba. Este é o banco donde os pais poden sentarse para ver as súas crianzas, como xogan e se hai peleas. Nesta unha casa bella, onde hai cousas bellas e tal. Como veis, isto é todo basura. Ten latas de acuarios, pitillos e moita cousa máis. E como vedes, está moi destrozada. E nada, tamén é de pedras como nos anos anteriores. Morada tamén era de pedra, só que pintarona ou como digades no vosso país. Aquí xa é o gesto I García, que ainda sigue. Esa casa morada, como vedes, ainda pode ir alguén dentro. Non creo que ten tan destrozada como anterior, porque, a ver, é verdad que ten unhas poucas plantas aí encima, e o buzón. Como vedes, este é o lugar de Santa Comba do ano 1848. Ese ano é onde se fixo Santa Comba, con casas de pedra e tal. Pero agora na actualidade con casas de ladrillos. Aquí hai losas ou tiendas en español, e por aí están as farmacias e cousas para comprar roupa. E como vedes, aquí ao lado da plaza, que xa enseñamos en resumen. Por aí está a plaza, este jardín que tamén se pode pasar, e por aí está a Santa, onde é o noso último destino. Agora, se queredes, pasamos por aí e os enseñamos todo. Como vedes, aquí puxeron un banco moi extraño, porque case nadie ven aquí para sentarse e contar cousas. Despois aquí temos un mini lago, xa un pouco sucio, bueno, un pouco non moi sucio, donde non nos podemos meter con árbol. Aquí hai árboles e por aí hai unha palmeira moi grande, só que hai que caer as follas. Esa é a Santa, que se chamaba Santa Comba, era unha bruxa, pero cando viu a Jesús convertiuse en meiga. O sea, que antes era bruxa, pero convertiuse en boa. E morreu, como se chamaba Santa Comba, a meiga, pois puseron ese nombre a vila. Esa é a Santa de Santa Comba. É como unha rotonda, como este todo. Este todo detrás pon Santa Comba e ela morreu en tal. Agora estamos voltando de donde salimos, que é Hotel Zayas de Santa Comba. Un hotel que ten 2 estrellas, algo é algo.